Ola, meu campeón, como te atopas esta semana? Que fixeches estes días? Algo interesante e divertido? Xa che faltan poucos días de escola e imagino que estarás planeando xa as vacacións. Espero que fagas algún plan con amigos, algunha viaxe de sendeirismo, quizáis, e que con case 15 anos e con un pé no instituto xa és o bastante responsable como para pasar uns días en relativa independencia. Iso tamén te axuda a coñecerte mellor e a saber valerte mellor por ti mesmo. Como sempre che digo, non dubides en avisarme se precisas algo ou se tes algún problema no que eu te poida axudar. Sabes que papá está sempre aí para ti, Fran. Non pasa un día, non pasa unha hora case na que non pense en vos. Estou sempre reflexionando sobre a mellor maneira, a mellor estrategia para que me deixen volver a vervos, aínda que de momento non teña funcionado. Por aquí en Santiago todo igual. Esta semana son as festas da Ascensión, como podes ver ao fondo da imaxe, aí tes a Noria, e onte paseando por a Alameda sorprendeume a cantidade de xente xoven que había, da tua idade, 14, 15 anos, e fíxome imaginar como pasarías ti cos amigos, sendo un deses centos de mozos e mozas, por exemplo, nas festas do Apóstolo. Espero que pronto volvamos á normalidade e poidas disfrutar desas festas e de tantas outras cousas. Por certo, por favor, cóllelle as chamadas a Fina cando te chame. Ponse triste cando non o faz. Non me parece xusto que lle fagas iso, Fran. Moito ánimo tamén coa preparación dos exames. Quédache un último esforzo e xa está feito. Despois xa tes 2 anos, 3 anos para ter menos tensión, menos estrés. Mándoche unha forte aperta, Franciño, con todo o meu amor. Quéroche, corazón.